O terceiro vídeo do tema 6 de feminismo e cultura. Neste caso nos vamos a centrar no feminismo posmoderno, especialmente na autora Judith Butler. Este é un vídeo dentro da asignatura Filosofía e Crítica da Cultura do grado de Ciencias da Cultura e Difusión Cultural da USC no seu campus de Lugo. Este é o terceiro vídeo da serie sobre a historia do feminismo. Recordade que nos estamos centrando tanto na historia do propio feminismo, e neste terceiro nos vamos a centrar no feminismo na posmodernidade, como nas aportacións que o feminismo fai no concepto de cultura, dándolle visibilidade a moitas autoras que na historia oficial e tradicional non se soe falar delas. Vamos con ele. O feminismo posmoderno, como a posmodernidade en xeral, como corrente ou liña filosófica, vai defender a morte do suxeito, do progreso e da verdade. Se vai a cuestionar a idea fundamental de que o progreso sea algo bo, se vai a ver o progreso como unha ilusión, se vai a afirmar que a verdade é unha interpretación que sempre pode perecer, e de alguna maneira se vai a afirmar ademais que o concepto de suxeito ou de identidade é falso, non existe tal autonomía do suxeito. Pero isto, centrado xa no pensamento feminista, vai a significar unha radicalización do concepto de diferenza como centro do feminismo posmoderno. Se vai facer unha deconstrucción de toda a noción universal e generalizada do que signifique o suxeito, como decíamos. Vai haber unha oposición clara ao suxeito entendido como racional, adulto, varón, occidental, de clase media, equilibrado, e de alguna maneira ideolóxicamente identificado cunha narrativa da realidade do cristianismo ou marxismo. E se vai a afirmar e defender a necesidade de atender a pluralidade de narrativas que existan, todas elas poden ser autosuficientes entre sí. O feminismo posmoderno estaría representado principalmente por unha autora magnífica que aporta un montón de ideas para darnos que pensar e criticar a cultura, que é a autora norteamericana Judith Butler, que naceu en 1956 no estado de Ohio, que estudiou tanto nos Estados Unidos como en Heidelberg, convertíndose en profesora na Universidade de California. Vai a ser a base do seu pensamento a defensa do movimento queer, un concepto moi difícil de entender, e vai a ir en contra do concepto dos gays, defendido dentro do movimento LGTB tradicional, como a homosexualidade como algo alegre, cunha visión do branco profesional de clase media como modelo da homosexualidade. A postura de Butler é unha postura anarcofeminista e contracultural. Neste vídeo, que me resisto a non poñervos, da serie Merli, vos conta as ideas principais desta autora que vamos a analizar polo miúdo. Neste vídeo da serie catalana sobre un profe de filosofía nun instituto vos conta e vos dá os datos básicos sobre a súa vida. É moi interesante. Apuntad el nombre de esta filósofa contemporánea. Judith Butler, una de las grandes teóricas feministas del movimiento queer. Según su teoría, nuestro sexo, es decir, aquello que supuestamente nos define como hombres o mujeres, no es más que una construcción social. El hecho de ser un hombre o una mujer no está determinado por nuestro nacimiento, sino que nos han enseñado a ser así. Hemos aprendido a ser hombres o mujeres en un contexto cultural y educativo que tiene como norma la heterosexualidad. Todo aquello que salga de esa norma está excluido. Pero una cosa, ¿ella defiende que se excluya lo que no entra en la norma? Al contrario, ella defiende que no tenemos por qué percibirnos obligatoriamente ni como hombres ni como mujeres. Es decir, de la misma manera que construimos el género, también podemos deconstruirlo, yendo más allá de sus limitaciones. Pero no jodas, Merli. Yo he nacido mujer y, sinceramente, no me veo como hombre. Y Oliver, por muy gay que sea, no deja de ser un hombre, ¿no? O sea... Lo que dice Butler es que el género no es un hecho natural y que no estamos obligados a identificarnos como hombres o mujeres. No hay que encajar nuestra identidad en esas categorías, como tampoco hay que definir nuestra orientación sexual en función del esquema hetero-homo. Este es el modelo que os han enseñado desde pequeños. El hombre es masculino, heterosexual, y la mujer es femenina y también heterosexual. Y su objetivo es reproducirse y mantenerse en la monogamia. Muy bien, ¿qué os he enseñado yo de la norma? A la mierda la norma. Muy bien, pues ya podéis romper lo que habéis copiado. ¿Qué?
No entiendo. ¿Pero por qué? No os riáis, haced como Paul, romped la norma. Sí. Vamos a ver. Venga, vamos los apuntes. Todo lo que se sale de la norma es incómodo para la sociedad. Si os he hecho romper el papel, no es porque esto no exista. Es para que no creamos que este modelo que supuestamente tenemos que seguir es el único. Hay mujeres masculinas y homosexuales, o un hombre se puede sentir femenino y homosexual o bisexual, etc. Basta ya de tragarnos estos patrones anticuados. Muy bien. Por favor. Os presento a Kima, la sustituta de Elisenda. Os dejo con ella. No sé qué os ha contado Merlí, pero no hacía falta. Judith Butler se pregunta ¿por qué es tan peligroso un vestido de mujer o de hombre? ¿Por qué eso provoca agresividad en algunas personas hasta el punto de discriminar a una transexual? No quieren aceptar la diferencia. Muy bien, pero Butler se pregunta ¿por qué tenemos que hacer un paso hacia la normalización? Ya basta de hacer esfuerzos de aceptación. Pero, o sea, dice que no tenemos que respetar a los demás. Ella defiende el respeto, pero cree que no debemos normalizar el hecho de que una persona que ha nacido hombre se identifique o se sienta como una mujer. Categorías como hombre, mujer, gay, lesbiana, transexual son etiquetas cargadas de prejuicios que hay que replantear de nuevo. Comenzamos falando da obra de 1990 O xénero en disputa. Nesta obra, Butler o que vai defender é unha crítica á asunción que estaba por detrás da diferencia entre sexo e xénero de que existe algo así como algo natural, ontolóxicamente persistente, que define a identidade das persoas. Para ela, o sexo é tamén produto do discurso. Vai defender que é produto dunha repetición, o que vai chamar ela preformativa, utilizando este concepto influído pola filosofía de Foucault. Vai dicir que non hai nada natural, non hai nada que sea natureza, sino que todo é un produto das narrativas disciplinadas pola cultura. O xénero é un produto da disciplina. It's one thing to say that gender is performed, and that's a little different from saying gender is performative. When we say gender is performed, we usually mean that we've taken on a role. We're acting in some way, and that our acting or our role playing is crucial to the gender that we are and the gender that we present to the world. To say that gender is performative is a little different, because for something to be performative means that it produces a series of effects. We act and walk and speak and talk in ways that consolidate an impression of being a man or being a woman. You know, I was walking down the street in Berkeley when I first arrived several years ago, and a young woman who was, I think, in high school leaned out of her window and she yelled, "Are you a lesbian?" And she was looking to harass me. Or maybe she was just freaked out, or she thought I looked like I probably was one and wanted to know. But instead I just turned around and I said, "Yes, I am." And that really shocked her. We act as if that being of a man or that being of a woman is actually an internal reality or something that's simply true about us, a fact about us. Actually, it's a phenomenon that's being produced all the time and reproduced all the time. So to say gender is performative is to say that nobody really is a gender from the start. I know it's controversial, but that's my claim. Think about how difficult it is for sissy boys, or how difficult it is for tomboys to function socially without being bullied, or without being teased, or without sometimes suffering threats of violence, or without their parents intervening to say, maybe you need a psychiatrist, or why can't you be normal? So, you know, there are institutional powers like psychiatric normalization, and there are
informal kinds of practices like bullying, which try to keep us in our gendered place. There's a real question for me about how such gender norms get established and policed, and what the best way is to disrupt them and to overcome the police function. It's my view that gender is culturally formed, but it's also a domain of agency or freedom. It's most important to resist the violence that is imposed by ideal gender norms, especially against those who are gender different, who are non-conforming in their gender presentation. No fragmento que podedes ler e utilizar para facer o voso resumen titulado Corpos que importan, ela define moi claramente o que é a actividade performativa. Performativa, tedes aquí unha cita, a página 34 dese artigo, é aquela práctica discursiva que realiza ou produce o que se nomea. É reiteración, isto de reiterar, de alguna maneira, a actuación, a reiteración dunha norma ou conxunto de normas na medida en que se adquire a condición de acto no presente. Se repite, como se estiveramos no teatro, algo que o convirte na actualización dunha norma. De alguna maneira, a produción do suxeito e identidade das persoas estaría originada nos efectos dese acto performativo. A norma do sexo exerce a súa influencia na medida en que é citada como norma. A medida que se repite unha e outra vez, o eu se convirte, é corporal, é unha proxección desa morfoloxía imaginaria, social e histórica. Butler vai defender que o paradoxo desta sucesión, nesta actividade performativa, sería que a única maneira de oponerse ao que xa estamos actuando cada vez que performamos a nosa sexualidade, a oposición típica do feminismo, de alguna maneira está aceptando aquilo mesmo que estamos criticando. As conclusións que están neste artigo as sitúan en 5 ideas fundamentais. O xénero está ligado á performación do sexo, neste sentido de performación. Non é produto dunha vontade individual, non é unha decisión individual. A heterosexualidade se circunscribe ás normas e a materialización na performación desas normas. Desa materialización é de onde proveñen os procesos de identidade. E un lugar específico moi interesante para mirar como se cristalizan serían aqueles corpos deslegitimados. Ela afirmará que precisamente na loucura é onde se cristaliza a cordura. E nos movimentos queer, nos movimentos de alguna maneira deslegitimizados da norma preformada ou a que se pediría que performáramos en cada vez, onde podemos comprender cal é a lógica na que se define a nosa identidade, a identidade que nos piden que sexamos. De alguna maneira, a súa proposta nos está afirmando que cada vez que estamos actuando, desenvolvendo a nosa sexualidade, estamos actualizando a lógica do discurso, estamos preformando esa maneira de entender de alguna maneira que canto máis o repitamos, máis o convertiremos en real, máis o convertiremos en supostamente parte da nosa actividade, da nosa identidade, pero é unha preformación. Na obra de 1993, Corpos que importan, se ve claramente a crítica que Butler fai a Simone de Beauvoir. Nesta visión de Simone de Beauvoir, o que se fai é, de alguna maneira, nesa división entre sexo e xénero, se construe unha identidade que dá por suposto que o sexo é algo primario, algo básico, e non, como ela vai defender, un acto performativo. De alguna maneira, a visión de Simone de Beauvoir alonsa a posibilidade da sexualidade como un campo da política. Neste vídeo que tedes aquí vos lo explica moi claramente ela mesma. What I worry about is are the situations in which gender as a norm is exercised coercively. That is to say, there's a story that came out around, 8 years ago, of a young man who lived in Maine, and he walked down the street of his small town where he had lived his entire life. And he walks with what we call a swish, a kind of, his hips move back and forth in a feminine way. And as he grew older, 14, 15, 16, that swish, that walk became more pronounced, okay? And it was more dramatically feminine.
And he started to be harassed by the boys in the town, and soon 2 or 3 boys stopped his walk. And they fought with him, and they ended up throwing him over a bridge, and they killed him. Okay. So then we have to ask, why would someone be killed for the way they walk? Well, why would that walk be so upsetting to those other boys that they would feel that they must negate this person, they must expunge the trace of this person, they must stop that walk no matter what. They must eradicate the possibility of that person ever walking again. It seems to me that we are talking about an extremely deep panic or fear, an anxiety that pertains to gender norms. And if someone says, you must comply with the norm of masculinity, otherwise you will die, or I kill you now because you do not comply, then we have to start to question what the relation is between complying with gender and coercion. O concepto de muller estaría definido principalmente, según Butler, polas mulleres blancas occidentais, mentras que o resto das mulleres serían exemplos de mulleres oprimidas pola concepción do xénero, o cal deslegitima e deixa fora da posibilidade de defender unha postura propia a todas as mulleres salvo as que defendía o feminismo da igualdade. Pero para Butler non existen nin corpos nin desexos normais, ou existen corpos e desexos normalizados. Butler utiliza o concepto de queer, que é un término de difícil traducción, e este lle vai dar moitos problemas para ser aceptada. Ao principio se consideraba que era unha liña de pensamento casi antifeminista, pero o que Butler vai defender, según Hauser, é que a visión do feminismo, o suxeito do feminismo da muller, era un suxeito no que estaba única e exclusivamente centrado na muller blanca, deixando fora a todas as demais. Según Butler, o feminismo anterior o único que facía era, de alguna maneira, defender unha visión universal da muller que deixaba fora todas as posibles diferencias. Establecía, por un lado, algo positivo, posto que daba maior visibilidade á muller, pero simplificaba demasiado as cousas, e isto sería unha crítica de Butler ao feminismo anterior como algo negativo. Categorizaba a muller do feminismo de un xeito moi normativo, e é necesario pensar, afirma Butler, a muller sin unha identidade previa, prescrita, de como ten que ser. E esa vai ser a súa aposta. Butler vai criticar como boa pensadora postmoderna a noción de persoa como algo autónomo, consciente e autodeterminado. Vai dicir que esa noción é falsa. A persoa, según Butler, só aparece cando asume na preformación o xénero socialmente dado, na norma do xénero socialmente dada. Sexo ou xénero non son previos ao discurso social, según Butler, sino que son efectos do discurso social. Non son unha elección individual, sino que son producto do discurso social, da norma social preformada. A diferencia sexual non é previa, por lo tanto, á raza ou á clase social. No fondo, a filosofía de Butler é crítica coas posturas clásicas e anteriores do feminismo, tanto co de Beauvoir, por defender presumir un suxeito unitario sin fendas, esquecendo especialmente toda a corporalidade. De alguna maneira tamén critica a Irigaray, porque de alguna maneira defende un concepto universal da muller que impide ver as diferencias, pero tamén critica o feminismo italiano do que xa falamos de Braidotti, porque de alguna maneira monopoliza todo o campo da exclusión na muller, como se non houbera outras formas posibles de exclusión. Presupoñer que o sexo é algo previo á lingua e á sociedade é froito da propia operación do poder, según Butler. É froito dunha operación basada no presuposto da dicotomía existente, como se fora algo que non se pode cuestionar entre cultura e natureza. Pero Butler vai afirmar que o sexo, o xénero, non é un produto do suxeito humano, porque non existe tal xénero, sino que a atribución do sexo ao nacer é algo performativo, non algo que podamos describir como unha natureza persistente. A normalidade xenérase con práctica regular producindo identidades coherentes cunha matriz, como veíamos antes, a matriz masculino e femenino como unha matriz binaria normativa básica. Saírse desa matriz sería
ser un ser anormal que será disciplinado. A prohibición da homosexualidade se convirte, polo tanto, nun elemento de control. Pero un dos elementos fundamentais do análisis de Butler é que a performatividade implica que teña que repetirse para que a norma poda manterse, para que a repetición de alguna maneira xenera, nos acaba convertindo, como vemos tantas veces, non só en nós, sino en todos os demais, a ilusión de que existe unha naturalidade. Por lo tanto, a repetición desa performatividade do sexo, do xénero, é un que facer, un constante repetirse, pero como nunca acaba de alguna maneira de acabarse, sempre deixa un resto, de alguna maneira unha insatisfacción que fai que a norma non este completamente interiorizada e deba volver a repetirse de novo. Nesa necesidade, nese resto que queda aí, fai que o xénero sea, polo tanto, frágil, unha construcción frágil política, que será o lugar onde teremos a posibilidade de cambiálo. Por lo tanto, o sexo é a reiteración das propias normas hegemónicas na preformación constante. Pero como é algo precario, porque sempre ten necesidade de volver a repetirse, esas identidades nunca están pechadas. A única maneira de que o poder teña éxito, di Butler, é cando demos por suposta ou por presuposta a existencia incuestionable dunha materialidade, presuposto o sexo, sobre o que se construe o noso discurso. Por lo tanto, o corpo, a sexualidade, non é o que nos afirma o poder, senón que é un proceso, afirma Butler. Un proceso que non é unha cousa fixa, porque é precario e en constante construcción, por lo tanto é incompleto. Por lo tanto, necesitamos tomar consciencia do que eu está relacionado coa imaxen que temos do corpo, que é o produto desa preformación. Por lo tanto, necesitamos darnos conta desa precariedade para que podamos ver que o corpo é unha pregunta sempre aberta, un espacio onde podemos encontrar diversidade, onde vemos diversidade se nos fixamos nosotros, onde podemos cambiar. O suxeito, polo tanto, é algo sempre inacabado, porque nesa repetición da preformación se pode fracasar. A propia preformación exige que estemos constantemente repetindo nesa máscara, nesa matriz binaria da que falábamos. E, polo tanto, pode ser transgredido, podese cambiar. Por exemplo, a prohibición da pornografía non vai estar tan claramente defendida por Butler, porque vai entender que é necesario descifrar en esa estructura que a pornografía aporta a estructura do poder, para, de alguna maneira, denunciar as identidades como imposicións do Estado liberal, como formas de control. Necesitamos, polo tanto, mudar ese eido normativo para dar lugar a performacións que non sean tan impositoras da desigualdade. Pero Butler tamén é consciente de que este feminismo, que o feminismo pode estar convertíndose coas novas políticas de xénero en ser utilizado por o neoliberalismo. Hai que crear novas políticas de xéneros que observen, como decíamos antes, aqueles xéneros transgresores, os que son colaterales, os que son disciplinados, os trans, os queer. Por eso a súa defensa e a súa explicación desa performatividade do transexualismo, dos queer, van a ser a clave para poder encontrar novas políticas de xénero. Esta autora Butler ofrece unha reflexión completamente non completamente nova, pero sí tremendamente interesante para pensar a nosa corporalidade, para pensar que o que somos e como podemos cambiar. Outra autora tremendamente interesante, Donna Haraway, que publica as obras que fomentaron un debate moi interesante. O primeiro é de 1975, Manifesto Cibor, onde esta é unha autora que vende ao campo da bioloxía e analiza as metáforas coas que na ciencia e na tecnoloxía se fala que son metáforas tremendamente machistas. O que vai a criticar ela é o esencialismo do feminismo da igualdade. Non existe nada natural que una a todas as mulleres. Vai defender que a concepción do que é ser muller é unha construcción científica e social e non algo natural. A muller cibor, que sería o seu concepto máis emblemático, vai a significar unha conciencia que permita opoñernos a esa visión máis construída da desigualdade, esa visión naturalista da muller. O que vai a identificar a Haraway a necesidade de defender a búsqueda de coalicións que nos permitan salir de esa identidade construída, naturalizadora da muller. Unha segunda obra, de 1989, Visións primates, analiza como os primatólogos utilizan
vocabulario tremendamente machista para a descripción supostamente objetiva dos comportamentos dos propios primates. E o que fai é demostrar que a ciencia de alguna maneira masculiniza a historia. De alguna maneira vai a defender a necesidade de revisar a linguaxe da propia ciencia. Donna Haraway es profesora, bióloga, filósofa, zoóloga y feminista. Nació el 6 de septiembre de 1944 en Denver, Colorado, Estados Unidos. Es reconocida por sus estudios sobre la mujer y su relación con la ciencia, género y sociedad. Sus contribuciones abarcan tanto la primatología, la filosofía y la biología del desarrollo. Sus ideas fundamentales llaman a cuestionar y debatir los dogmas centrales de la sociedad dominada por el patriarcado. Haraway analiza la historia de la ciencia desde la perspectiva de los géneros, donde los hombres tienen un rol protagonista y las mujeres son obligadas a permanecer al margen. Desde los inicios, la ciencia no solo excluía a las mujeres, sino que se definía orgullosamente apartada de lo femenino. Se planteaba, en esencia, como una virtud masculina, que no permitía la transferencia de géneros, puesto que en ello se jugaba la validez de los testigos modestos. Un testigo modesto era quien podía dar fe de los hechos sin interpretaciones subjetivas. Solo ciertos hombres podían ser testigos modestos de la verdad que otorgan los instrumentos y el entorno. El hombre de ciencia era blanco, casto, modesto, heterosexual, que desea a la mujer, pero que evita distraerse con ella. En la época de Robert Boyle, se pensaba que las mujeres no calificaban como testigos, ya que no tenían la modestia suficiente para testificar por la verdad. La ciencia era una actividad en la que se jugaba el estatus, y por ello las mujeres no podían poner en riesgo el de sus familias. Así, la modestia de la mujer le era conferida a su cuerpo y la del hombre a su mente. De hecho, no se juzgaba si eran inteligentes o no, sino su falta de objetividad. Cuando Boyle presentaba su experimento de la cámara de vacío, lo hacía en 2 sesiones. La primera a un público mixto. En esta demostración, cuando introducía al pájaro dentro de la bomba y extraía el aire, las mujeres interrumpían pidiendo que devolviera el aire para salvar la vida del pájaro. Para evitar tales dificultades, Boyle propuso que los hombres se reunieran de noche para realizar los experimentos y comprobar los resultados. Con ello, se maljustificó la creencia de que el sexo masculino podía ser objetivo, mientras que las mujeres no podían suprimir su subjetividad. Pero, ¿qué tal si aquellas mujeres intentaban salvar al pájaro sintiéndose identificadas con aquel ser ahogado, invisibilizado y reducido por la supremacía masculina? Haraway nos invita a reflexionar sobre estas prácticas del milenio ya vivido, que nos sirva para visualizar el pasado, analizar nuestro presente y cambiar nuestro futuro. Hace un llamado a reconocer la invisibilización de la mujer en la ciencia, haciendo énfasis en que esta fue intencionada e invita a que las mujeres se empoderen del conocimiento científico. Que construyamos una línea de investigación relacionada con la incorporación de la crítica feminista a la ciencia. Aún hoy en día, los hombres blancos son silenciosamente considerados portadores de la verdad, mientras que las mujeres son cuestionadas y las otras razas discriminadas. Debemos salir de lo impuesto y romper los estereotipos. Sin miedo a las barreras y límites y viviendo de acuerdo a lo que sentimos. Debemos convertirnos en la sociedad de Haraway. Sin sexo, sin raza, sin género. O propio feminismo posmoderno recibiu un montón de críticas e veíamos ao principio que a posmodernidade era a crítica ao conceptos de suxeito, progreso e verdade. Está claramente representada esta crítica nos pensamento feminista que acabamos de analizar das filósofas Butler e Haraway. Pero o propio feminismo posmoderno foi moi criticado porque, de alguna maneira, non, de outros puntos de vista feministas, por exemplo, o feminismo liberal vai a criticar o posmoderno criticando que de alguna maneira se nega a posibilidade de progreso e modernización que de alguna maneira é como unha zanahoria que permitía soñar con cambios novos. O feminismo marxista, por exemplo, vai criticar o feminismo posmoderno que de alguna maneira provocou a fragmentación do propio movimento feminismo. Mais en concreto, dentro deste feminismo marxista, Berghavit, da Escola de Frankfurt, vai dicir que o feminismo posmoderno socava a loita feminista pola autonomía, provocando a renuncia a ideas feministas. De alguna maneira, o que fan é desmitificar o suxeito masculino. A defensa da morte da historia se convirte nunha serialización da propia historia masculina, vai defender esta autora da Escola de Frankfurt. E defender a morte da metafísica, de alguna maneira, é un error, porque, de alguna maneira, a razón patriarcal non é a única hegemónica normativa. Podríamos crear novas formas de entender o pensamento metafísico non tan cercanas ao machismo. Esta autora vai defender que a postura posmoderna, de alguna maneira, socava completamente a propia loita feminista. Outras autoras
van a propoñer, como Nancy Fraser e Linda Nicholson, posturas máis integradoras do feminismo tradicional co feminismo posmoderno. O noso tema se titulaba Feminismo e Cultura. Se recordades ao principio, decíamos que íbamos a dedicar unha historia do feminismo por dúas razóns. Para ver como o propio feminismo aportou cousas que forman parte da nosa cultura, do día a día diario, pero tamén para ver como, e por tanto, nesa aportación nos fomos dando conta da necesidade de escoitar unha parte da poboación que no discurso dominante tiña sido olvidado. Entón, o que vimos é que non existe un só feminismo, sino que existen feminismos, que o feminismo é un movimento poliédrico, con un montón de caras e posturas non sempre coincidentes. E tamén vimos como o feminismo acudiu a un montón de disciplinas, socioloxía, antropoloxía, ciencia política, dereito, para aportar elementos nun campo interdisciplinar que alimentou e enriqueceu ese poliédrico que é a natureza poliédrica do propio feminismo. De alguna maneira, o que si hai coincidencias en unhas cuantas cousas: a necesidade de cambiar o sistema de subordinación, a necesidade de denunciar as relacións de dominación. E, sobre todo, hai outra coincidencia moi importante e a afirmación de que esa desigualdade non é un fenómeno natural, sino que é un produto histórico e social que se pode cambiar, que fai falta cambiar ese patriarcado, ese concepto que quedou moi claramente definido, onde o machismo se considera como algo natural. E é necesario reivindicar e loitar por unha igualdade real entre home e muller, de alguna maneira quizás aceptando a diferencia que podamos ter, pero por menos unha igualdade legal. Un dos elementos fundamentais é a necesidade que viñamos afirmando aí un segundo, de reivindicar unha memoria femenina para evitar o silencio, o teito de cristal, onde ni siquiera as vemos as aportacións da muller. A aportación do feminismo á cultura e a crítica da cultura ha sido esencial, como acabamos de ver. Autoras como Simone de Beauvoir ou Judith Butler, ou todas as que estivemos analizando, aportaron algo que enriqueceu non só a nosa cultura como especie, como seres humanos, sino tamén a crítica á propia cultura como fenómeno social. Con isto remata o terceiro vídeo do tema 6 de feminismo e cultura. Analizamos a historia do feminismo e o concepto de cultura dentro desta tradición, tratando de aportar un pouco de luz e darlle voz a moitas autoras que na historia da filosofía teñen tradicionalmente sido olvidadas. No seguinte tema, no tema 7, nos veremos falando da posmodernidade, da filosofía posmoderna e do concepto de cultura na posmodernidade.